Vou vos enseñar un novo recurso, unha nova ferramenta que temos nas nubes tanto para os profes como para os peques de infantil e os de primaria. Podedela atopar como administradores aquí. En todas, debuxar. Aí a tedes. Podedes ver que é unha ferramenta de dibuixo bastante sinxela, non? Permite facer todo tipo de, bueno, pues de dibuxos. O que ten é que está totalmente integrada ca nube. É dicir, que os nenos, se a poñedes a súa disposición, van poder non só facer dibuxos cos seus ordenadores e co rato, como estou facendo agora, que é bastante complicado, senón que poden utilizar tanto a pizarra interactiva do cole, ou ben incluso os tablet. O sea, se eles traballan dende casa, tablets, pois poden empregarla sin ningún problema. E o máis interesante de todo é que tamén poden guardar esas imaxes e quedan guardadas na nube, non quedan guardadas no ordenador, senón que eles logo poden adxuntalas, por exemplo, nos correos internos, nas mensaxería interna que temos na nube, e poden tamén enviala aos seus compañeiros, non? Como podedes ver aquí, o uso é bastante intuitivo, non? Bastante sinxelo, como todo, ten as súas cousas que é cuestión de ir pillándole. Podemos facer a liña máis grosa, máis fina, podemos borrar, podemos incluso mover todo o dibuixo e tal, non? O básico é iso. Esta é a ferramenta principal, como tedes aquí o lapiceriño e tal, a goma, facer liñas, facer cadros, coller o color principal, o color secundario, como aquí. E, se queremos borrar toda a pantalla, damos ya ir para atrás, para diante, borrar un paso a outro. Tamén, ampliar a visualización que tengo a imaxe, pero o importante é salvar, guardar o dibuixo. Unha vez que o vexamos aquí, que está guardado, isto verán tamén os nenos cando fagan nas súas nubes, pero veremos que se vamos aí ao noso cartafol que ten imaxes, aí veremos a nova imaxe que fixemos que está guardada, non? O fondo gris este que vemos aquí é que en realidad o fondo é transparente, o sea que poderíamos empregalo, por exemplo, para poñelo en algún sitio, non? Pero se pode, logo, se pode axuntar. O mismo pasa cos nenos, o sea, estou facendo esta experiencia simplemente para enseñarvos, pero os nenos co sistema este que temos de mensaxería interna farían exactamente o mesmo. Se queren mandar o dibuixo que fixeron a algún usuario, por exemplo, dibuixo, damos aquí a engadir arquivo, e en imaxes, habría que acordarse da imaxe que podíamos, a verdade que non mirei o que era, pero bueno, enviar. E xa está. Así xa aparecería o mensaxe enviada co dibuixo feito. E como podemos engadir este recurso aos nosos nenos tanto en infantil como en primaria? Bueno, pois en infantil ou en preprimaria é moi sinxelo cando somos administradores de recursos, non? Por exemplo, se queremos poñelo aquí en infantil, neste caso, xa o fixen, non? Aquí o puxen en plástica, pero vedes aquí. Vamos a editalo para que o vexades. Eu puxenlle este nome, dibuxar, por poñer podes poñer ferramenta de dibuxo, pintar o que queirades. O importante é que poñades este nome, este enderezo. iDraw, tal como está escrito cas mayúsculas, o sea, i en minúsculas, ad en mayúscula, .app. Ese é o nome da ferramenta. O ancho e o alto é indiferente porque está fixada o tamaño da venta. Podedes probar que funciona e listo. Sabedes que o recurso está disponible para os nenos e podemos comprobalo. Bueno, neste caso eu puxeno aquí en Son Artista e tedes aquí debuxar. E os nenos, sabes que teñen
posibilidade de facer os seus dibuxos, de guardalos, hai que fixarse no nome antes de fixar o nome, bueno, pois como vedes a data, non? No que se fixo. Aceptar. E listo. Neste caso, pois non temos a opción, porque esta é unha conta de infantil, non temos a opción de adxuntala como imaxe, pero se estuveramos na conta de preprimaria, que temos esa opción, poderíamos adxuntar ese dibuxo que fixemos para enviálo por correo.